colocoulle nunha situación moi cómoda tamén Ciudadanos, é dicir, desde o momento en que Inés Arrimadas di que quere montar unha plataforma transversal e aberta á cidadanía, non? Como antes Ciudadanos non debía ser ni transversal nin aberto á cidadanía, pero coloca no Partido Popular unha posición absolutamente cómoda, non? Porque o Partido Popular razonablemente di, non, se queres integrarte, te integras, e desde logo xa non eres un problema para min. Eu creo que Ciudadanos xa perdeu as eleccións antes de presentarse, sencillamente con esa declaración. A min sorpréndeme de calquer maneira, eu non vira nunca en política que a presidenta, se é a presidenta dunha xestora, tome unha decisión estratégica, estrutural sobre o partido antes dun proceso congresual, non? Donde de alguma maneira se decina algo. Eu creo que eso políticamente é absolutamente incorrecto. E deixou a Ciudadanos absolutamente aos pés do Partido Popular e aproveita a situación, isto é evidente. Eu creo que o que pasa é que Ciudadanos ainda está dixerindo o resultado das eleccións xerais. Eu creo que fundamentalmente ese é o principal plantexamento. E despois hai unha cousa que dice Ricardo que eu estou de acordo, o sea, que lle ofrece Ciudadanos ao Partido Popular. O sea, un partido que pasa de 56 diputados no Parlamento Nacional, creo que eran, a 10 diputados. Está en caída libre. Nunca tuvo unha estrutura, de momento non a tiña, unha estrutura convenientemente asentada en Galicia, non ten representación en Galicia. Que oferta, que lle pode aportar Ciudadanos ao Partido Popular para ir nunha conxunción de intereses? Eu creo que nada, non? Bueno, antes que nos diga... En ningún dos sitios. Aquí o que hai é un paquete de tres, que é o que xoga Ciudadanos, non? Porque en Cataluña se supón que os datos lle foron moito mellores a Ciudadanos. Pero eu creo que nin en Cataluña, nin no País Vasco, nin en Galicia esa oferta ten ningún fundamento. Primeiro, a argumentación, o conflicto no País Vasco, no País Vasco o único conflicto que ten Ciudadanos agora mesmo é pois que non lle voten, e que voten o PNV, a Bildu ou quen queiran, pero non existe outro problema. E o PP é parecido. Por lo tanto, tampouco lle aporta nada ao Partido Popular. E en Galicia, idem, quero decir. En Galicia non é o problema Ciudadanos, non é unha cuestión que se tome de referencia, penso eu, para o adianto das eleccións. O sea, non é unha baza importante. Eu penso que Feijóo, neste momento, fai un análise de toda a situación global e que ve moitas cartas a favor e que ve que a cousa se vai complicar e que cando chegue ou pasen 4, 5, 6 meses a cousa pode estar realmente descalabrada e adopta esta decisión porque é o mellor escenario para Galicia, porque é mellor que nos teñamos o escenario claro cando veñan as complicadas. Por exemplo, non temos presupostos xerais do Estado, estás a negociar todavía, están coa mesa negociadora a ver se consiguen consensuar coa Esquerra Republicana. Isto está pensado para o Brao. Iso quere decir que daqui ao Brao imos estar vivir sin presupostos no mellor dos escenarios. No peor, se non temos acordo, vai ser o fin da legislatura, non o quero pensar, pero o mellor vai ser que non imos ter presupostos ata o Brao. Iso que significa que o señor Feijóo non vai a topar cunha problemática, non se vai topar con proxectos concretos de Galicia, non vai ter que lidiar con esa situación. Eu penso que no momento que se aproben os presupostos, aquí o que se pode facer xa é unha campaña con proxectos concretos para Galicia, ou se non vai estar eso no escenario, solamente vais falar de promesas. Iso por un lado. E por outro lado, o escenario global de inestabilidade que sentimos todos, ou seja, se daban os datos, os medios, a desaceleración económica, sentimos a taxa de emprego, que estaba a falar antes Blanco, a taxa de emprego vai se incrementar, temos un escenario, eu diría, complicado, porque o IBE de 2017 non nos chega, e se non nos chega o IBE, pois haberá que recortar tamén. Son moitas cousas, moitas cartas, en un contexto onde o señor Feijóo di, ben, que candidato teño, quen vai ser aquí o meu contrincante? Pois o señor Caballero é o único, porque das tres forzas ou dos tres grupos que estades a falar, temos o señor Caballero xa consolidado no seu partido, pero que sabemos vai ser máis do mesmo. Máis do mesmo porque ven da man de Sánchez, unha persoa que non está todavía feita cun proxecto auténtico para Galicia. Imos ir por partes, despois tiraremos para a esquerda, imos seguir falando da dereita, falábamos de Ciudadanos. Vox, credes que pode ter algún reflexo o éxito que tuvo nas xerais
ter vai ter un reflexo. O Eu creo que vai resultado a ter nivel votos. do Estado Pero eu creo que ten vai un ter reflexo. votos. Outra cuestión é que lle chegue para sacar deputados, pero votos vai haber. Si non hai candidatura finalmente de Ciudadanos, que non haxe, que este integrado no Partido Popular, que lle den algúns postos e tal, e vos presente a candidatura, pode rascar o último diputado en alguna discusión das grandes, seguramente na Coruña e tal. Eu, pensando así, non sendo moi ben pensado, eu creo que o pensamento de Feijóo non é ese do que estás a falarte. Eu creo que se realmente el pensara que as cousas van a ir a peor no conxunto do Estado, na gobernación do Estado, na negociación dos presupostos, na evolución do desemprego, non convocaba ahora. Esperaba que se producira esa situación. Sempre o fixo así, e non hai ninguna razón para pensar que el teña unha perspectiva. Sí, pero déxame rematar só un segundo. Non creo que el este pensando que as cousas dentro de 5 ou 6 meses van a estar peor para o Partido Socialista que está no goberno. Vou adelantarme, non vou a esperar esa situación. El adianta porque pensa que se poden producir dúas situacións. Que nos meses vindeiros, nos primeiros meses dun goberno, normalmente os gobernos escenifican e poñen en marcha medidas que son ben vistas pola xente. Ten pendente a aprobación de unas cuantas proxectos de lei que son moi demandados no noso país dende hai moito tempo e que van a salir adiante. Eu creo que se van a conseguir aprobar uns presupostos que van ter un reflexo en políticas que están moi demandadas e que foron abandonadas durante moitos anos polo Partido Popular. E logo está a cuestión catalana. Eu creo que a cuestión catalana o Partido Popular e Feijóo pode pensar dúas cousas. Que pode ir ben, que pode normalizarse un modelo de negociación e de diálogo que lle dé saída a ese conflito, o cual é malo para el, ou que pode ir mal e radicalizarse a posición, o cual é malo para el, porque lle dá votos a Vox. En calquera das dúas posicións, o Partido Popular non gaña. Por iso o Partido Popular adianta as eleccións, porque o futuro que ven, dende o punto de vista electoral, non mellora as súas posicións. Lle puxeron en riba da mesa unha enquisa, lle dixeron que neste momento non ten ganada a maioría absoluta para Galicia, pero é unha posición, parte de unha posición boa, convoco. E iso é o que hai. Coincido contigo que non lle preocupa moito o tema de Ciudadanos. O tema de Ciudadanos en Galicia non é un factor que determine a posición do PP. Non é unha posición. Pero a evolución do futuro próximo, un goberno que pode estar aprobando medidas e proxectos de lei demandados pola xente, que se pode meter na vía do diálogo un conflito que leva como mínimo 7 anos fora do diálogo e que a xente pode ver expectativas de solución dese conflito, non lle apetece non é só a razón, é dicir, non é só Ciudadanos, é Ciudadanos, é vos, é parte da esquerda que está tamén no momento complicado, é dicir, en este momento que hai un liderazgo no BNG, claro, xa temos un candidato, unha candidata neste caso a presidenta e, polo tanto, o BNG xa está en modo campaña, si quere. Pero é certo que, por exemplo, nas mareas, tanto Luis Villares por un lado como Gómez Reino polo outro, nin saben como van a presentarse estas eleccións e, polo tanto, están debilitados. E é moi difícil, en un período de espacio, de tempo tan curto, argallar alternativas que, de alguma maneira, chamen o electorado. E a maiores estado de Ciudadanos, que efectivamente aquí non ten unha gran incidencia porque nunca tuveron non só presencia, nin interés. Lembrades vos a anterior campaña electoral nas galegas, onde pouco menos non sabían ubicar onde estaban as provincias. Esta é a realidade de Ciudadanos en Galicia. Por lo tanto, eso é un plus a favor. E todo o que pode reducir o impacto de vos tamén é positivo, porque acadando ou non deputado, son votos que se van. E como estamos en porcentaxes donde un ou dous deputados poden definir, obviamente é un bon momento para ele. E por eso fai. Eu coincido neste caso. Eu penso que todavía hai outra razón. Non creo que lles preocupe que se vaya a empeorar o goberno. Caballero non ten un proxecto para Galicia. Nós, cando vemos Caballero, vemos que a alternativa vai ser Caballero xunto con todos os outros, coas mareas e co que toque, como vai ser un pouco a continuidade do sanchismo. Non hai outro proxecto concreto frente ao señor Rajo, o señor Feijóo, que ten un proxecto concreto avalado por tres maiorías absolutas, que eso é moi complicado nestes tempos. Entón, aquí a xente síntese polo menos que o PP está no centro. Non é
En isto, penso que non está seguindo a línea nacional de Casado. Eso permite que a xente se identifique máis co señor Feijóo no Eso, desde centro. logo, supoño que intentará, entre outras cousas, porque a aposta de Casado de que este goberno vai ser unha catástrofe e todo eso, si efectivamente, eu coincido aí con Ricardo, si él tuvera confianza en que eso pasara así, iba a esperar hasta que tocaran as eleccións e entonces habría un deterioro. O problema é que cando o goberno se ponga a gobernar, e esperemos que o faga non só polo vento goberno, sino polo conxunto da cidadanía, e se empecen a poñer en marcha iniciativas, esa aposta que se fixo polo PP a nivel de Estado de isto, bueno, acordadevos os insultos que había a todos, e siguen falando, mira, hai cousas que desde logo chaman a atención. Eu agora volvo de Inés Arrimadas cando decía o tremendo conflito no País Vasco. No, pero alguén me quere decir exactamente cal é o tremendo conflito no País Vasco que acabou ca violencia e que o único problema que hai é que efectivamente a súa economía, a súa industria, incluso socialmente, van a unha velocidade moi superior a do resto do Estado. Ese é o tremendo conflito, o dallá que teñamos un parecido, porque obviamente as comparacións son odiosas, pero a marcha da economía, da industria, da sanidade tamén, que son elementos que se están deteriorando en Galicia. Eu espero que falemos deles. Porque o problema é que a sanidade, a educación, a industria e a desertilización do medio rural e do agro é unha realidade. E non se ven medidas. Estos foron políticos. Vamos a ver, eu creo os políticos non foron ou deixaron de ser, se ou non se, se exerce ou non se exerce, pero se eu non sei. Estou escoitándovos e comparto en parte o voso diagnóstico, pero en parte non. Eu non creo que o de Cataluña se vai a solventar nin en 2, nin en 3, nin en 4 meses, nin moito menos. Eu creo que non se vai a solventar. Segunda cuestión, teño as miñas dúbidas... Podes encauzar, pero hai unha parte que está moi tirada a brava. Sí, pero podes encauzar. Se pode encauzar, pero teño hasta certo punto as miñas dúbidas de que a cuestión catalana influía dun xeito decisivo no voto do galego. Teño hasta as miñas dudas aí. Efectivamente, hai un voto cabreado de xente que se sinte, pois eso, vilipendiada, ultrajada, pero eu realmente creo que o voto do galego non sei hasta que punto pode estar condicionado pola cuestión catalana. E despois hai outra cuestión que eu creo que xoga a favor de Feijóo a hora de convocar as eleccións agora mesmo. Eu creo que, sin lugar a dúbidas, é o candidato máis coñecido. Efectivamente, a xente empeza a coñecer a Gonzalo Caballero, xa leva un tempo, pero bueno, é un candidato relativamente recente. Canto máis tempo se espere, normalmente xa traballando no Parlamento a diario, o candidato vai ser máis coñecido. Entonces, probablemente o rival sexa máis duro. Eu creo que aí tamén xogamos coa idea de que, sin lugar a dúbidas, eu creo que o candidato máis coñecido é Feijóo. Sin dúbida, Ana Pontón tamén é coñecida, porque ademais leva moitos anos e, de parte, ten unha experiencia que se lle nota, non? Que o Parlamento, a fin de contas, tamén, pois, eso, brega e fai os propios candidatos, non? E eu creo que esos dos aspectos, só por comentar cousas que vos estabades dicindo, xogan, eu tamén creo que xogan a favor da convocatoria neste momento. Eu creo que eso é un pouco na línea do que estaba falando eu. Indudablemente, Feijóo convoca porque lle convén a él. Sí, eu creo que efectivamente hai enquisas que lle dicen que é o momento. Creo, efectivamente. Pensa que o futuro... Se tes papeles que che dicen que che vai mal, home, a ver... E el pensa que o futuro pode ser electoralmente peor. Xa non entro se iso electoralmente peor é que o país vaya mellor ou que o país vaya peor. Electoralmente peor. En canto ao proxecto de Partido Socialista. O Partido Socialista ten un candidato que, efectivamente, Feijóo non quere que se vaya coñecendo máis, non lle quere dar moito tempo de recorrido, porque sabe que é un candidato bon. E o Partido Socialista ten un proxecto, sempre ten un proxecto. O proxecto do Partido Socialista chamase sanidade, chamase educación, chamase políticas sociais e chamase emprego. Ese é un proxecto do Partido Socialista. O mismo que ten en Galicia que ten en outros puntos de España. Que é un proxecto que é exactamente o antiproxecto de Feijóo. O proxecto do Partido Socialista é facer o contrario que fixo Feijóo durante estes anos. É dicir, onde se reduciu a sanidade pública, incrementar a sanidade pública. Donde se disminuiu a educación pública, incrementar a educación pública. Donde disminuiu o emprego, a maior parte dos galegos e das galegas, porque sí que o Partido Popular ten unha moi boa política de comunicación, ben untada, ben adecuadamente untada no público e no privado, a maior parte dos galegos non saben que hoxe, despois de 10 anos de goberno do señor Feijóo, hoxe, hai menos persoas ocupadas en Galicia que hai 10 anos. É dicir, na media dos 2019 é inferior.
o número de ocupados de Galicia a media de 2008. 10 anos despois de fastuoso goberno e triunfante goberno do señor Feijóo. Por lo tanto, eso dos proxectos políticos, perdona, eso dos proxectos políticos é unha cuestión ben fácil de explicarlle a xente. O noso proxecto político a xente conoce perfectamente. Mira, hoxe estamos todos preocupados por os 200 millóns de euros que non recibimos do IBE de 2017. Non sabemos aquí que Feijóo vai pelear por esos cartos. Se chega Caballero da man de Sánchez cos que toque lidiar para chegar ao goberno, terá que seguir o proxecto global de Sánchez e posiblemente eses cartos rematen en Cataluña. Solamente un detalle, probablemente... É un argumento moi fácil. Mira, doucha volta, está preocupado polos 200 millóns e deixou de gastar en políticas de emprego nos últimos 10 anos 1.000 millóns dos presupuestados. 1.000 millóns. Dos que estaban postos escritos nos presupostos, o goberno de Feijóo deixou de gastar 1.000 millóns en emprego en Galicia. Claro, se estuvera tan preocupado polos cartos, esos 1.000 millóns estarían dedicados aos galegos e ás súas preocupacións. Unha das principales é a de emprego, como ben sabes. Por lo tanto, non é unha cuestión de cartos, é unha cuestión de políticas, de enfoque de que o que queres para un país. Se ti queres para un país desenvolvido dende o punto de vista social e dende o punto de vista do cuidado dos seus ciudadanos, non faz o que fai Feijóo, que deixar de gastar os gastos que ten. Outra vez aquí o imposto de sucesións, mentras que, neste caso, o señor Feijóo o que quere é ampliar a exención do imposto de sucesións. O sea, outra noticia que recibíamos, sí, quere chegar ao 1 millón de euros na exención do imposto de sucesións. Eso non é a política que quere o goberno central. Que se chega Caballero, que vai facer? Porque non coñecemos que política quere levar a cabo aquí, que é o proxecto en Galicia. Entón, continuará, será continuista. Eu coñezo perfectamente cal é a política do Partido Socialista e do seu candidato. A coñezo perfectamente, que a política da que che falaba antes. Persoas, educación, sanidade, protección social e emprego. Esa é a política do Partido Socialista. Por certo, a que fixo mentres gobernaba. Mira, vouche dar un dato que seguramente ti non conoces. Hoxe hai unha información con respecto a Pemex e tal, que é unha información delicada e que me recorda unha cuestión. Eso Fernando ten que coñecer ben. No 2008, o sector de construción do transporte non automobilístico, é dicir, basicamente o naval ocupaba en Galicia unha carga de emprego equivalente a máis de 700.000 horas semanais. Xente que traballaba, é dicir, eso en torno ás 18.000 persoas, máis de 700.000 horas semanais. 10 anos despois non chega ás 400.000. Eso é a fotografía, o selfie que se fixo o señor Feijóo con Pemex, con Barreras, con todo a súa política do sector naval, que levou prácticamente a que se produza a mitade do que se producía cando era terrible aquel goberno de progreso no que estábamos Fernando e Meseo. Resulta que hai menos persoas traballando, está o sector industrial destrozado, a nosa educación está perdendo posicións no conxunto do país en todos os datos de referencia. O ratio de sanitarios por ciudadano, por habitante en Galicia ten baixado con respecto a media de España, e iso é un proxecto para Galicia. Dios nos libre desos proxectos. Eu espero que haxe un proxecto distinto en pouco tempo. Eu quería, se me permites... Vou organizar. Fernando, despois por alusións Reyes, despois... No, eu quero simplemente... Cambiamos as esquerdas. No, era simplemente introducir un tema, porque falaban de... Introdúcelo. Claro, quería introducir un tema, porque estades falando de Pemex, estades falando do naval, pero eu creo que, por exemplo, nestas eleccións hai unha serie de temas que van ter un peso específico, polo menos aquí na provincia de Lugo, que é o que nos ocupa. Que vai pasar con Alcoa, que vai pasar coa térmica das Pontes, que vai pasar con Ence, porque a fin de contas hai moitísimos produtores de madeira, sobre todo na zona da Mariña, en Trabada, en toda a zona de Barreiros, que vai pasar con empresas que son realmente, digamos, sistémicas na provincia de Lugo, porque agora mesmo eu creo que eso sí vai ter peso, vai ter influencia de cara ao futuro do futuro electoral, que é o máis inmediato do futuro económico da provincia de Lugo. Que vos... Ten que marcar os tempos. Fernando, vamos a ver, outro día lo que decía Feijóo é que temos unha Galiza moito mellor que no 2008. Bueno, vamos a ver, isto sí que non aguanta ningún análisis medio obxectivo. Isto non é certo. A nivel industrial, o que se convertiu durante estes 10 anos en auténtico páramo. Estamos a punto de perder todas as empresas casi do país. Facía referencia, Ricardo, ao sector naval, que era un sector naquele momento puxante, moderno, que daba un montón de emprego e que ademais tiña zona a nivel
internacional. Hoxe perdimos as empresas, os traballadores capacitados e hasta a zona que tiña o noso sector. Por falar do sector naval. Pero é que se seguimos polo resto das empresas, é así. As que non desapareceron, estaba R no seu momento, que agora xa tamén pertenece a outra multinacional, por falar do sector das telecomunicacións, pero se seguimos así escalonadamente, perdeuse moitísimo tecido industrial. Perder tecido industrial significa perder emprego e perder riqueza. E a realidade é que esa comparación non se soporta no ano 2008. Xa, pero é que estamos a falar... E despois, eu podo entender incluso, houve efectivamente unha crise económica que de alguna maneira afectou. Claro, Fernando, hubo unha crise económica importantísima en todo o país. Outros territorios do país tamén avanzaron, sin embargo, avanzaron a un ritmo moito maior que a nos, e nos curiosamente perdemos moito. Por non falar xa do sector agrícola e do sector rural. A pérdida é absoluta, é que os datos son demoledores. E o que voto en falta, a veces, debates sobre estas cousas que realmente interesan a xente. Tú falabas agora fai un momento e é certo, decías, son importantes os presupostos do Estado, como non van ser, son importantes para o Estado, son importantes para Galicia. Pero mira, hoxe na primeira sesión do Congreso estaban falando de Venezuela e dunha tal Delcio Dulci, non sei moi ben como se chama, me perdone, e os principales partidos da oposición neste momento, todas as interpelacións iban nese sentido. É curioso que no mismo día que se anuncia que pode haber unha ralentización económica e que, por tanto, eso pode afectar o emprego. Ahora, habrá que ver que medidas se poñen en marcha. Pero que pode afectar, ninguén se preocupe dunha cuestión desta importancia e estemos falando dun tema de Venezuela puntual. Sinceramente, eu creo que hai un divorcio existente entre os parlamentos e a sociedade cada vez maior e en boa parte é porque non facemos a función que temos que facer e elevar os problemas da xente aos parlamentos para que salgan solucións e para que se resolvan, insisto, aquí en Galiza, temas como a sanidade, como a educación, como a industria, como a agua, como a da sector. Quedámonos na anécdota. Claro. Que me parece que me tocase a mí tamén. A ver, eu tes razón, leva razón a situación que estamos a vivir, a situación económica, hemos salido dunha crise que as empresas caeron unha tras outra, foi en Lugo e foi en toda España, eso foi unha situación vivida aínda fora de España. En outros países vivimos a mesma situación, polo tanto non é unha cousa que se poda atribuir aquí ao señor Feijóo como a responsable da situación que se vive. Quero dicir, dou os datos, porque mira... Perdoa, tócame a mí. Pero non digas cosas que non son é certo. Digo porque justamente tamén hoxe, estes días, podía ser como o señor Feixóo falaba da necesidade de estar unha rebaixa fiscal para o sector rural, por exemplo. Claro, igual que falou dun proxecto do país do Naval cando vendeu barreras a Pemex, pero esas cousas sabemos todas que non son certas. Sabemos que forma parte da política de propaganda. Entón, esa situación de inestabilidade, porque cando decidimos tomar medidas, non, é que as medidas non se poden tomar, porque non as pode tomar o PSOE, é que ten que falar co Esquerra, ten que falar con Bildu, ten que falar con todo o mundo, non é posible gobernar así. Ese é o problema que temos, que non sabemos si neste intre, con esta coalición tan enorme, legítima, por certo, sí, pero non sabemos se con eso vai se poder gobernar, porque o que din un non o quere o outro. Entón estamos metidos nun embudo. Estás falando, non sei se... Estou falando da situación que vivimos no país. Si dun desexo, de que eso sexa así... Eu vexo esa situación global no país. E penso que nese contexto global, que realmente aquí temos maior estabilidade, o sentimos así, os cidadáns sentimos, polo menos, que temos un home presidente que é creíble, que se enfrenta a situacións e que se enfrenta mesmo ás veces discrepando do seu partido. Eso dá seguridade, porque parece que é unha persoa que... A mí non. Perdona, Reyes, pero que a mí non me dá seguridade unha persoa que pode ter máis estabilidade, pero que eu teño a sensación do que o meu país, de que Galicia vai perdendo posicións con respecto ao resto. Mira, cando falabas ti da crisis e que é de carácter global, que afecta a todos os territorios dun xeito e de outro e tal, é moi fácil de comprobar. Vas a unha comparación de riqueza, do PIB, do conxunto do Estado, como se distribuye hai 10 anos, como se distribuye hoxe, do conxunto.
e ves que Galicia perde posicións. Si Galicia perde posicións no conxunto é que outros territorios as gañan, porque estamos falando dun 100%. Estamos falando dun 100% do conxunto. Igual perdemos posicións porque estamos mal comunicados, porque a situación é que... Claro, e entonces o goberno de Galicia que pinta? Si todas as cuestións polas que Galicia perde posicións son culpa de AVE ou de palabras dos cataláns, que pinta o goberno de Galicia? Que pinta o goberno de Galicia para dirixir este país, para tirar para diante deste país? Que é o que pinta? Porque claro, resulta que este goberno ten as competencias en materia de industria, ten competencias en materia agrícola, ten competencias de sanidade e de educación, ten competencias de políticas sociais, ten competencias no agro, ten competencias nos sectores productivos, e resulta que o que pasou nestes últimos 10 anos, que perdimos no conxunto do Estado, peso no noso emprego, peso na nosa industria, e perdemos capacidade de protección dos nosos cidadáns, eso non ten nada que ver co goberno de Galicia. Non é posible. Non teríamos claro, non tería o Partido Popular de Galicia 3 maiorías absolutas, e pode revalidar a cuarta, ou seja, que esa non é a percepción global, pode ser a percepción individual. Eu gustaría que non fora así, porque eu teño a sensación de que o meu país, desgraciadamente, de que Galicia está indo para atrás, mentras outros territorios están avanzando na dificultade, no conxunto de dificultade, que non vamos a obviar. Bueno, é que, como ti sabes, é difícil loitar cando no goberno central, pero hai que ver nas dificultades cando a formación é diferente da que goberna aquí, é todo máis difícil, Mira, vamos a facer eleccións... É que claro, nese sentido... Con este argumento, entonces, tenemos que ganar aquí, para que tengamos mellor conexión. Non, porque vai para Cataluña todos a resolver. Aí vai. Estamos un pouco pillados. O señor Feijóo fixo outro día, así, xa en plan de broma, fixo outro día unha carta, creo que lle mandou unha carta a todos os ministros, reclamándolles insistentemente os compromisos e as débedas con Galicia de cada un dos ministerios, mandoulle unha carta manuscrita a cada un deles. E decía alguén nun Twitter con moita gracia que antes non sabía escribir ou que? Aprendeu a escribir co novo goberno ou antes non había goberno que escribirse cartas durante 7 anos que estaba Rajoy gobernando en Madrid? Claro, eso é un pouco chocante. Un pouco chocante. Un presidente que se olvida durante 7 anos... o goberno central. Un presidente que se olvida durante 7 anos de que hai un ave que non chega a Galicia, resulta que se acorda agora. Un presidente que permite que nesta provincia fora borrada da faz, o saben perfectamente os periodistas, que lle dimos no seu momento a documentación, fora borrado o ave da faz da provincia de Lugo, eliminando os proxectos que estaban en marcha, devolvéndolle os estudios, os proxectos que estaban en marcha, resulta que ahora é a máxima... Non, Reyes, non pode ser, non pode ser. Quería introducir, empezamos a falar da dereita, de Ciudadanos, de Vox, do PP, e ahora introducir a situación da esquerda que, pois, obviamente ten opcións de gobernar tamén, ou de facer unha suma para gobernar. Ramudo, dinos, como ves a situación dos partidos de esquerda? Bueno, o PSOE terá bastante clara, o BNG tamén, pero os rupturismos, como se chaman... Pois eu certamente supoño que estamos todos na mesma situación, a expectativa, non? Eu o que vexo, pois eso, é unha maraña, é un lío, que leva sendo así durante os 2 últimos anos, non se vai arreglar en 2 meses, eu creo que non se vai arreglar en 2 meses. Non sabemos quen vai ser o candidato, non sabemos se van ir de forma conxunta nunha lista unitaria, se van ir en 2 listas, entón, bueno, eu creo que esa opción ahora mesmo é unha incertidume, claro. Si vexo o BNG con opción de recuperar voto, moito voto nese graneiro, e vexo o Partido Socialista pois máis ou menos na situación de sempre, non? Un engrasado para... Eu decía porque a aritmética a veces nesta situación... Sí, un diputado, 2 diputados, efectivamente. Podería ser ahora, Villares, por exemplo, se vai só e saca podería ser chave de goberno. Vamos a ver, eu estou convencido de que todo o voto, efectivamente, e que eu creo que todos os partidos, se non están, deberían estar sacando a calculadora, porque estamos falando de que, bueno, sabe ben o Partido Socialista en Palas de Rei, por un voto perdes unhas eleccións. Efectivamente, os votos, por pouco que fluctúen hacia opcións que non van a sacar representación, van a sacar votos a outras opcións que sí poden ter representación. E aí, eso... Eu ahora mismo falaría dos que sí teñen candidato e teñen un partido para presentarse, neste caso que o BNG e o Partido Socialista. Porque do outro non sabemos se habrá Podemos con outro, se habrá Esquerda Unida, se habrá Esquerda Unida con outro, se habrá Villares ou a Marea con outro. Por lo tanto, falar... Pero non parten de cero, Sí, pero o que parece imposible... Partan de cero e, evidentemente, a máis Podemos está gobernando tamén no conxunto do Estado e iso seguramente lles vai facilitar. Claro. Lles vai facilitar iso.
E vos tampouco parte de cero, na medida en que ahora mismo ten xa unha representación importante, vai ter un efecto aquí. Non sei se para cada un ou dous, pero evidentemente nos porcentaxes, e iso é o importante, a mínima variación crea unha maioría ou perdes unha maioría. E iso é o esencial. Por lo tanto, nós o que queremos é que todo ese voto se aglutine no BNG, claro, porque efectivamente isto permitiría unha alternativa que creo necesaria, que se vai a dar. E creo que é necesaria por os argumentos que dábamos antes, porque a situación de Galicia non é boa. E a min chama a atención, ademais, especialmente nas provincias do interior, en Lugo e en Ourense. O problema que estamos tendo de desertización do medio rural, de empobrecemento do medio rural e da pérdida das explotacións agrarias é tremendo, pero tremendo. Sin embargo, sube a produción e a facturación. Pero vamos a ver, hai un proceso de concentración. Claro, houve algún proceso de concentración, de millora tecnolóxica tamén, de A produción sube e a facturación tamén sube. Pero, sin embargo, o número de empregados e a desertización e, por lo tanto, o empobrecemento é unha realidade. Sí, pero eso é unha deriva da demografía tamén. É unha deriva clara a demografía, porque vemos que hai menos explotacións, pero as que quedan son máis grandes, tecnolóxicamente máis dimensionadas, e, de feito, insisto, a produción láctea sigue medrando e a facturación tamén. Eso significa que o sector, está sufrindo un proceso de concentración. Totalmente, que é derivado, eu estou totalmente convencido da demografía. Non só no sector rural, as alternativas que hai que poñer en riba da mesa se queremos manter sector rural vivo son moito máis amplias, porque senón vai ser moi complicado. Fixar poboación no medio rural necesita de outro tipo de accións. E aí é onde hai que insistir para que efectivamente non asistamos a un despoboamento que a veces vai ter unha repercusión negativa para o conxunto. E en canto aos incrementos de producción, si é certo, porque, tecnolóxicamente, e sobre todo en cultivos agora, que ademais avanzou moito, con plantas e tal, produces máis. O que non significa que os beneficios e a xeración de emprego se incrementen exactamente igual. Pero tamén houve un avance no cooperativismo. Temos ora Clun, temos Aira, que antes non as tiñamos. Quero dicir, aí houve un proceso de concentración tamén a nivel do sector agropecuario que eu creo que se está dimensionando e que ten que dimensionarse, tal como está a situación actualmente, non hai moita máis opción, porque é que certamente eu falo, eu son do rural, eu son dunha aldea na que había, 15, 20 casas. No prazo de 10 anos quedarán 3 abertas. Estou falando dun sitio que era fértil, se cultivaba prácticamente hasta o último metro cuadrado. Hoxe chegan as silvas ás portas da casa. Eu para ir ver unha finca que ten 3 eucaliptos ali, teño que entrar con un bulldozer. O sea, isto é así. E isto é unha realidade que lle afecta ao interior de Lugo, lle afecta ao interior de Ourense, lle afecta ao interior de Galicia, e polo que se sabe a España vaciada se chama agora, non? O que hai que quitar son silvas e facer terreos productivos. Claro, pero... E para eso se necesitan políticas orientadas precisamente hacia eso. É xente, o que se necesita é xente. Nadie se acorda do Banco de Terras. Mira, claro, o Banco de Terras en eso, claro, é que agora se produce máis, efectivamente, o Banco de Terras, eu me acordo cando se puxo en marcha, o meu compañeiro Suárez Canal, que dicían que querían expropiar as terras de todos, e dalas agora para a Xunta e que todas pasaban a propiedade. Isto se decía por parte do Partido Popular en algúns debates. Claro, despois veo e dixo, pois non debe ser tan malo, vamos a continuar un pouco. E como continuaron con eso, efectivamente, igual agora os rendimentos e as productividades poden ser maiores porque se colocaron terras improductivas para ser productivas. Pero non chega con eso, hai que facer máis cousas. Hai outra cousa que ademais eu supoño que vos coñecedes, é simplemente por introducir o tema, non? A terra ten un valor, sempre tivo un valor, sigue tendo un valor. Que pasa? O valor oscila en función da supervivencia das propias explotacións agropecuarias. Querese dicir, na Terra Chá, por exemplo, Cospeito, Pol, Vilalba, a terra ten un valor porque hai unhas explotacións agrarias que priman o valor desa terra. O problema é nos concellos nos que xa non queda posibilidade de relevo xeracional, onde cerra unha explotación non volva a abrir. E iso eu creo que as políticas do futuro deberían ir orientadas hacia outro tipo de produción, de asentamentos, porque vamos a ver, quen vai montar hoxe unha granxa de vacas desde o principio? O sea, estamos falando dunha inversión brutal. Bueno, non digo que non sexa interesante. No, bueno, estamos indo polas ramas. Estamos indo polas ramas. Sería outro debate. Sí, estamos indo polas ramas. Os montes que permita aproveitar moito efectivamente, por exemplo, o recurso forestal. Eso é unha evidencia. E hai países
Francia, por exemplo, que ten un modelo moi Os países implantado, nórdicos todos, os países sí, nórdicos, efectivamente. donde todos os montes teñen un nivel de producción de beneficio de madeira e, por Está tanto, claro que de negocio grandísimo. nese O sentido, sea, pero justamente en Francia o que pasa é o que dixe o señor Ramudo, de que efectivamente Gracias, se señor, está a que brinde. concentrar, non? Ou se está a traballar de outro xeito, O máis proceso de concentración organizadamente, creo que é máis inevitable, concentradamente, Pero e que por se eso hai que- produce e que se traduce nunha maior productividade. Entón, Por non eso, podemos Reyes, criticalo todo pusemos o cando Banco se de traballa Terras en nunha marcha, dirección. conscientes de eso. Bueno, pero como esto digo, no es ese contra. debate sería outro moi interesante. No, Estábamos... Volvendo ao que estabas falando, a miña opinión con respecto ás candidaturas de esquerda e tal. Faltaban por falar. A miña opinión, Faltaba. eu creo, sin facer de futurólogo, creo que se vai a producir en unha parte da esquerda un retorno de voto ao Partido Socialista. Nos viñamos, digamos, de goberno anterior, no último dato que tiñamos con 25 diputados. Eu creo que ese é o camiño que leva o Partido Socialista. Outra parte creo que se vai a concentrar en torno ao bloque, e non son capaz de medir de saber en que medida van a aguantar estos outros partidos que floreceron hai uns anos e que creo que basicamente xeraron moita frustración na xente, porque a xente puso expectativas nestos novos partidos e o único que se viu foi digamos, pouca capacidade para transformar os desexos da xente en políticas, e iso eu creo que os electores o castigan, porque se depositan a confianza nestes partidos, e estes partidos o que fixeron durante estes 4 anos foi casi como unha especie de muñeca matriosca, irse descompoñendo en partes máis pequenas que non tiñan capacidade ou efectividade política de trasladar os desexos da xente ás iniciativas parlamentarias, ás iniciativas políticas. Eu creo que vai haber unha volta aos partidos que deron resposta durante moito tempo ás inquedanzas da xente en Galicia. Na esquerda, creo que basicamente son o Partido Socialista e o BNG. Eu coincido con eles, sobre todo en que o BNG vai subir. Penso que ese é o sentido natural a hora das eleccións, pero en calquera caso, calquera que se presente polas mareas, calquera que se presente, se temos a candidata a BNG, non son candidatos a presidir. Eu penso que son candidatos a apoiar o goberno do PSOE en caso de que se pudiera facer un goberno de coalición. E, por tanto, este é o escenario que imos asumir. E a cidadanía, o que vai castigarse é o que pasou aquí, xa sabemos, cando se negocia con Podemos, cando se negocia entre todos, como pasou en Coruña, pasou en Galicia, se sabemos o que resulta. Entón, iso é o que vai castigar a cidadanía. A cidadanía hoxe quere ver claridade do O que proxecto. resulta basicamente nesos sitios dos que falas é que o Partido Popular non goberna ningún. A ciudadanía algo decidiu aí. Digo eu. Algo decidiu na Coruña, en Santiago, en Lugo. Non goberna como maioría absoluta, que o Partido Popular ten que gobernar como maioría absoluta. Esa é a complicación. Os digo maiores absolutas temos 3 comunidades, Sí, penso. bueno, eu Eu creo que a xente xa está un pouco cansa. Eu creo que a xente xa está un pouco cansa desa maioría absoluta que non resolve os seus problemas. Non resolve, xa vai pola cuarta. Hai que decir que non resolve moito decir. Por lo menos temos que decir que a cidadanía acerta cando decide unha cousa e cando decide outra. E aquí leva decidindo moito tempo a favor de Feijóo, eso non lo podemos Pero negar. hai unha realidade tamén e unha pérdida de poder municipal do Partido Popular nos últimos anos. Totalmente de acordo, Decir, polas maiorías. O concello máis grande que goberna non debe chegar aos 20.000 habitantes. Pero Fernando, por cantos votos non goberna en Lugo, por exemplo? Claro, son as maiorías absolutas. Pero sí, pero Reyes, eso é certo. Pero mira, nas millores condicións posibles, o Partido Popular que foron estas últimas municipales, onde había un goberno municipal que non deu resposta tampouco, que non estuvo activo e que tuvo, como tanto, un coste, o Partido Popular non foi capaz de ganar. Cando o Partido Popular Lugo sempre tuvo un porcentaxe de votos ganou en votos. Pero non o colleu. E é curioso o que decías ti na Coruña e en Santiago, que se castigou efectivamente, supoño que a falta de xestión para cumplir as expectativas que tiña a xente coas políticas de goberno, tampouco volveu a ganar o Partido Popular, senón que ganan outras opcións. E cada vez o Partido Popular se está reducindo máis, o seu poder municipal hoxe realmente é moi reducido.
E iso ten un efecto tamén. Que era unha base moi importante do poder autonómico, porque o Partido Popular, hai que recordar que efectivamente tiña unha implantación moi forte nos concellos, no rural, sobre todo nos concellos medianos e pequenos, nos grandes xa perdeu a súa representación, nos medianos perdeu unha importante representación tamén no conxunto do país, e iso forma parte dos arietes cos que o Partido Popular atacaba as eleccións autonómicas. Eu creo que en Galicia